Hola María, hoxe traes Día María. unha novela, pero histórica. Sí, Ou conta un pouco porque é moi a ver, de interesante. feito, o autor, Éric Vuillard, cineasta, escritor e guionista francés, levou varios premios polas súas obras e prácticamente todas están basadas en feitos reais, non? O último, por exemplo, basadas en feitos reais e con premios, porque no 2017 levou o premio Goncourt e foi precisamente coa súa última novela, A Orde do Día. Neste caso, o que traemos é a traducción ao galego da Batalla de Occidente, que trata arredor da Primeira Guerra Mundial. Entón, no 1919 firmouse no Palacio dos Espellos do, perdón, na Sala dos Nos Espellos do espellos. Palacio de Versalles, firmouse o tratado que remataba con esa Remataba, guerra, non? Pero cunha guerra que comezara 5 anos antes por culpa do atentado de Sarajevo, no que mataron o arquiduque. Entón, o que fai Vilar é, a través de, bueno, uns puntos de vista, ao mellor non os máis habituais, pero vai dando unha volta pois, a toda esa historia, desde o atentado, e fala incluso os militares que tiñan esas ansias, non sei como decilo, era un... de entrar en Sí, conflicto, de entrar realmente en conflicto tiñan bélico ese... para demostrar Sí, o para vos demostrar as súas estratexias capacidades, que era. Sí, efectivamente. parece ser que moitos aconsellaron o Kaiser Guillermo que entrara na guerra, que o fixera máis que por algo, Sí, por ter realmente algo que non había, xustificado, efectivamente, non os había tan motivos tan xustificados, sino precisamente eso, por demostrar a súa a súa capacidade para, capacidade. como estrategas, por decirlo Sí, de algún xeito, estrategas estratega, militares, non? sí. Entón, pois, fala un pouco de todo iso. E, bueno, a verdade é que foi, pois, eso, unha guerra que deixou 10 millóns de mortos, unha Ou masacre unha sin xe, unha, sin realmente o que decíamos, sin sin un un motivo sentido, sin ningún xustificado, non? motivo. Bueno, non creo que ninguna guerra teña un motivo Evidentemente, pero para ser, pero bueno, pero a Primeira Guerra Mundial, ademais, acabou con toda unha xeneración, moitos mortos, nesa guerra tiveron armas químicas por primeira vez, foi realmente sea, que foron eso, 5 anos 5 anos e 10 millóns bélicos de cara a de cara en mortos, eh? trincheiras. Falamos sempre da Segunda Guerra Mundial, pero a primeira foi, desde logo, devastadora para o continente europeo. E parece mentira que sigamos pensando nelas. Entón, para Sí. que teñan unha visión do que foi a Primeira Guerra Mundial novelada e ademais premiada, non? Sí. Ademais No, premiada. premiada foi a última A obra del co última premio obra de Goncourt, Éric que é A Vuillard. Orden do Día, non esta. Pois, bueno, pero é un bon autor, un autor francés, xa saben, A Batalla de Occidente.